Dende Interproj, como empresa construtora aquí en Santiago, creemos que é importante e interesante a idea de estar nun evento como este para mostrar un pouco o que é o traballo galego, que está se perdendo, non? Os materiais, os artesanos de sempre que hubo en Galiza, está se perdendo moito ese traballo. É interesante estar aquí e apoialo, non? Nos desde Interproj, como empresa construtora de reformas, aportamos pois os nosos profesionais, non? Que temos un gran elenco de profesionais a disposición pois do cliente sempre, non? Neste caso pois nos facemos reformas en interior, nos fogares, nas vivendas, e imos aportar pois a man de obra. Neste caso imos facer pintura, alta decoración, efectos decorativos, colocación de papel, e traballos de albañilería, escayola, o preciso para facer deste evento unha realidade, non? Pois o proceso de intervención vai ser pois como se fora unha obra máis, non? Hai unha iniciación da obra que cando se empezan as obras, pero o previo que se fai é vir a ver a obra, que estamos aquí vendo a obra, estamos aportando ideas tamén, non? Tamén estamos para eso. Logo falar cos técnicos, marcar unha fecha de inicio da obra e comezar os traballos hasta a finalización.